Uns 460 rapaces deronse hoxe cita no Instituto de Meaño para participar na primeira edición do Festival do Cantagalos. A cita mesmo acudiron nenos doutros centros como de Coirón, Dena ou As Covas. A iniciativa ten como protagonista indiscutible a música, aínda que mesturada con outras actividades máis educativas, como obradoiros de robótica ou fotografía. A idea basicamente é fomentar un pouco entre os centros da zona pois dúas vertientes. Unha vertiente educativa, por eso se houve unha serie de talleres educativos, talleres de robótica, de impresión 3D, de xadrez, de arte na nube, de fotografía. Houve distintos talleres no que os rapaces puideron interactuar con todos eses elementos. E agora estamos na segunda parte do evento, que é o concurso Cantagalos, na que, que quiso se apuntou a través dun formulario que pusemos na web. Hai distintas categorías, unha de interpretación, outra de baile e outra de canto. Entre canción e canción, os mozos aproveitaron para contarnos os proxectos nos que andiveron a traballar coa vista posta no Cantagalos. Mateo, por exemplo, participou no taller de robótica. Estuvemos construindo robots por grupos na clase e despois fomos conectando os ordenadores para poñerlle como sensores de luz, para mirar a temperatura que teñen. Tamén nos controlamos coas tablets. Elois é un dos alumnos que formou parte da actividade de impresión digital. O que consiste é nun proxecto no que nós diseñamos pezas, laminamos e despois fabricamos con impresora 3D para vendelas, e despois donarlle os cartos recaudados a unha ONG e nós sin ánimo de lucro. Todo o que construíron os mozos neste curso de impresión digital foi para dúas ONGs, unha é a Mencer e a outra a Fundación Amigos de Galicia. Como eles o que fixeron foi ver o que facíamos co tema das familias que están en risco de exclusión social e así vamos a destinar todo o que nos den hoxe para comprar cousas, necesidades básicas para as familias que atendemos na zona do Salnés. Os rapaces conseguiron recadar uns 2.000 euros a repartir entre as dúas ONGs.